Levaronme con 13 anos e pico, xa me levaron para Madrid, estuve en dos anos ou así, e viñen e dixen non volvo máis, deixaronme vir de vacacións e non volvín máis. E despois xa me marxei para Barcelona. Os tres meses, con unha veciña, dixemos vamos a traballar a Barcelona. E ali me quedei, corente e tantos anos. Había pois, pues, a comunicación, cartas, e logo despois xa empezou o teléfono case bastante tarde, Eh, o tiñan aquí nun, nunha tienda aí un, en, Bande, e eh, chamaba meu pai de vez en cando e dicía tal, tal domingo a tal hora, e, e así nos comunicábamos. E despois o tren que paraba aquí na Puebla. Eh, viñamos cada ano nas vacacións un mes e ala. Despois quitaron o tren a, a culler o autobús. E agora outra vez no tren hasta Sarria, vai. Que vamos, ben.